Martiño Xosé Vázquez, de Ourense en Común, junto a Concepción García Lozano y José Ángel Vázquez Barquero, del Grupo Socialista, presentaron en el registro del Concello un recurso de reposición contra el decreto de la Concellería de Recursos Humanos, en el que se nombró a Francisco Javier Rodríguez Novoa como jefe de Servicio de Recursos Humanos. Un recurso del que se desmarcó Democracia Ourensana. Estamos perante un posible novo caso de nepotismo no Concello de Ourense. O primeiro está sin resolver, estaríamos ante o segundo, e non levamos nin 2 anos. A verdade é que a política de persoal do Partido Popular sona o máis, digamos, escorentista deste Concello. O que solicitamos neste recurso de reposición a día de hoxe é, por unha banda, que se retire o decreto polo cal se nomea esta persoa, e por outra banda, que se suspenda de forma urxente, inmediata, as súas funcións, pois, como sabedes, xa está a día de hoxe cumplindo con elas. El alcalde Jesús Vázquez valoró esta mañana la presentación de este recurso por parte de los dos partidos de la oposición. Eu creo que van a intentar, evidentemente, tratar de trasladar unha imaxe que eu creo, confío, en que non hai. Por lo tanto, debidamente e oportunamente informado polos técnicos, pois se contestará ese recurso de reposición.